tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cociñando aquí en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Xa sabedes que nos podedes seguir nas nosas redes sociais, @avoltascoprato, aí están penduradas todas as receitas dos 180 case programas que levamos que facemos este venres. Pero se as receitas as poñedes vos, os cociñeiros, xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Estefanía Colmeiro. Un aplauso para eles. Eu xa non sei como pedilo máis veces. Xa non sei que máis dicirlle a Galicia. Por favor, eu vou montar unha campaña para que me deades unha chapa. Despois da gamba donte. A ver, xa estamos aquí sacando trapos sucios. Onte volviche para atrás 2 días. Onte trabuqueime e din por vencedora Xulio cando gañou Begoña. Claro. Pero bueno, Pois, quero dicir, sorte pa ti. claro, suerte non que ganou Begoña. Bueno, pero case gañas ti. Un día menos e un día máis sin chapa. Bueno, Estefanía, que che parecen as chapas que temos? A túa pon, a vaquiña polo que vale, está moi chula. Están moi chulas, Está moi chula. Gústanche? Son moi chulas. E ti non podes roubar unha pa min? No. No, estas hai que gañalas, cañotas. Pero é que, a ver, vamos a ver, persoa que máis intenta gañalas por este programa, quen hai? No, ti, pero o tema é traballar. Ah, Claro. hai que traballar. Bueno, Claro. pois mira, xa que hai que traballar, vamos facer traballar a Xulia e a Estefanía e imos ver que nos trae Ana, de Marín. Son Ana de Marín. Miña receta é rabo de ternera guisado. Hai que preparalo moito tempo porque é duro. Primeiro coso e despois a medio facer preparo nunha tarteira con cebola, pemento verde, pemento rojo, un tomatiño e un pouco de sal, cebola e despois ese restido paso pola batidora e poño o lume co rabo dentro hasta que se faja eso todo. Un chorro de coñá está moi rico. A nose encántanos. Hala, un beso por todos. Había unha canción que decía, Xulio, a ver se sabes, y ese toro enamorado de la luna, non sabes, que abandona por la noche la maná. Non sabes? É mitiquísima. Vas mal camiño para a chapa, Eu cando quería ser cantante de orquestra, tuve unha época que quería ser cantante de orquestra, ainda agora, Esta canción cantaba moito porque a cantaban nas orquestras. Moito che pega eso, Sí, verdad? Boa. Eu creo que sí, Además, co movimento que teño de bachata. Fuá. Fuá. Bueno, guiso de rabo, neste caso estamos falando de tenreira, de touro que tamén se pode facer, pero neste caso aí están vendo o de tenreira. Eu creo que é unha peza moi saborosa, non? Sí, Estefanía. é unha peza que non ten apenas grasa, así Eso é que importante. se estamos de dieta poderíamos Perfecto. tomala sin ningún problema e fai uns guisos riquísimos. Fundamentalmente fanse guisos, non, Xulio, con Sí, isto? sí, eu de feito de outra maneira escoitei hoxe que pola zona de Ourense faise cocido como a carne ao caldeiro. Pero eu sempre fixen guisado, estofado, como lle queiras chamar. E como vas facer hoxe? Guisado, estofado, como queiras chamar. Sí, é así. Vou pedir un aplauso para Xulio Mato. Maravilloso o chique de Xulio. Estefanía, ti como vas facer? Se Xulio fai guisado, bueno, facer estofado. Perfecto. Como vos gusta improvisar neste programa? Veña, imos cociñar hoxe con rabo de tenreira no A Voltas co Prato. Marchamos con Estefanía. A ver, contame, Estefanía Colmeiro. Aquí temos o rabo. Ajá. Podríamoslo ter previamente macerando Sí, en macerando. viño. Sí. Por exemplo, podelo macerar en que, decías, en? En viño, en aceites, non? Aromatizados, por efectivamente, aromatizando. Sempre co que máis nos guste. Bueno, estas carnes guisadas sempre as ervas, pois tomillo, romero, o loureiro. Unha cousa do rabo, que é unha peza que pois eso podemos comer de touro, de porco, de tenreira. Sí. Imagino que, por exemplo, se é de touro, necesita máis cociñado, non? Porque é máis bravo. Efectivamente. Pero tamén hai menos. De touros, o sea, non hai tanto como de vaca. Xa, claro. Pero Bueno, sí, aquí en habría Galicia que lle sacar o bravío. Fundamentalmente de tenreira, imagino. Sí. Sí. Vale. Enfariñalo por qué? Eu enfariño, bueno, vámoslo sellar para concentrar o que son os xugos dentro, sin que lle salgan, para que quede máis tierniño. Eu enfariño porque así despois a salsiña vai quedar máis gorda. Vale, máis saborosa. Teño a impresión de que o van facer de maneira bastante parecida aos dous, dá a min a impresión, pero vexo que están fariñando Estefanía, non sei se Xulio Mato... Non enfariñas, non? Non. Pasas deso ti. Eu non enfariño. Por qué? Porque non.
No, a mí, no, eu non enfariño, pero sí que utilizo despois, así como ela utiliza, como ben dixo, a fariña para despois espesar a salsa, eu vou na ligar despois con un poquinho de maicena. Ah, vale, moi ben. Vale, pois vai dando. Estefanía, entón, enfariñamos e poñemos aí a que se selle. Efectivamente, sellamos en aceite. Ajá. E, bueno, a fariña tamén lle vai a axudar a que quede máis doradiño. Vale, claro, ao enfariñalo o que faz é que non lle saian os xugos. Efectivamente. Non lle saia tanto ese sabor que ao mellor ten dentro, queda un pouco máis concentrado. E o que decíamos, vai ligar a salsiña despois. Esta vai ser a diferencia que me faga a min hoxe gañar. Respecto a Xulio. Este é o que vai ser que ti hoxe veñas a tope, non? Claro. Que bueno. Eso sempre. E se me trabuco a hora de dar a victoria? Non pasa nada, quedas un día máis sin chapa. Vale. De verdad, De verdad, é que isto... Estás levando nas ventas, Estou levando, sí, nas ventas. Eu non sabía, por certo, que hai zonas de Galicia, non sei, Marín, preguntaremos a Ana, que lle chaman matamoscas. O rabo, chamanlle así o matamor, claro, ten moito sentido. Porque a vaca mata as moscas co rabo, entón, claro, chamabanlle matamoscas ao rabo. Vese que lle das moitas voltiñas á cabeza. Que non, que mo contaron, por eso digo, porque mo contaron. Vale. Sí. E logo non chegarías a esa conclusión por ti mesmo. Non chegaría eu á conclusión. Por certo, a xente da casa, 664-483419, teléfono de Voltas co Prato, chamade e comentádenos se vos cociñades ou non rabo. Como está facendo ruido, Xuli, Está facendo ruido para chamar a atención. Moito ruido, poucas noches, Por moito ruido que pagas, Xulio, non vas gañar. Non vas gañar, é así. É así. Xa veremos. Chamade ao Voltas co Prato, recordade que damos 50 euros dunha vez e 50 de outro. Moi atentos e atentas ao programa de hoxe porque cociñamos con rabo de tenreira, neste caso. Vamos con Xulio, a ver que fai. Bueno, mira, o meu xa está sellado, como ves. Sen fariña. Sen fariña. Sen fariña. Sí que é certo que o de Estefanía vai facer unha costriña moi apetecible, pero non creo que sea suficiente para ganar o meu. Bueno, xa veremos. Claro, por eso digo, non creo, dixen, Que pasa? Onte como te din, como case vencedor, xa pensas que vas gañar hoxe? Onte estiven a punto de gañar. Pero non gañaches? Non, a ver hoxe. Xa. A ver hoxe. Pero bueno, mira. Como dixaste a pota, meu home? No, a pota queda así, a pota queda así. Todo isto manchado. No, valo manchar ti, co que traballas, mira. Sí. Ahora boto aí o allo porro, neso que parece queimado, que vai levantar todo e vai me axudar a darlle un poquinho de color. Vale. Entón aí teño allo porro. Entón teña truco, que quedara manchada a pota. Mira, aí teño allo porro e aquí tamén teño allo porro. Vale. Porque esta vai ser o acompañamento que vou facer unha crema de pataca e allo porro. Vale, vas facer dúas cremas? Non sei aínda. Depende como evolucione isto. Se me dá tempo, sí. Se non fago unha de pataca e allo porro que queda moi rica. Pero iso ten que ter algunha penalización. Sí, outro día máis sin chapa, ti. Claro. De verdade, iso ten que ter penalización. Se el non fai as dúas cremas que promete, non. Eu teño que facer un prato. Vale, perfecto. Claro, a ver, tanto se pode facer unha de pataca que é moi rica e unha de allo porro ou ben unha de pataca e allo porro que tamén é moi rica. Claro. Ti faz ou dúas ou unha que sea mesturada con todo, non? Eso é. Vale. Vou ver o acompañamento de Estefanía porque non sei que vai facer ela e intúo que o mellor hoxe pode gañar, que a vexo moi lanzada a Estefanía Colmeiro. Que queres que che conte con que vou acompañar eu o rabo? Correcto. É que non leves o dedo. Bueno, iso é importante. A poder ser. Eu vou acompañar con un hummus de garabanzo. Sí. Que dis? E, bueno, agora mesmo estou facendo o fondo das verduras onde vou guisar o rabo unha vez que o saque da... Vale, vexo que o teu fondo das verduras tamén leva allo porro má cebola. Efectivamente. Pero xa está cada cenoura. Tamén lle vou engadir cenoura e pemento vermello. Moi ben. O sea que vai ser como máis completo, non poderíamos decir que o de Xulio. Mais ou menos. Un poquinho máis completiño, non? Un pouco máis completo, Eu non quero contaminar tanto o sabor do propio... Xa, por iso lle deixo o fondo queimado do rabo. Ahora lle chamamos contaminar. Para non contaminar aí, non? Que pasada. O día que comen por decir parvadas... Sería millonario, eso sen dúbida ninguna sería millonario. Bueno, eu creo que temos que chamar a convidada de hoxe a poñer orde, porque o que pasa neste plato non pasa en ningún outro. Que pase, por favor, Ana de Marín, un aplauso para ela. Hola, Ana, ven por aquí. Que tal, como estás, muller? Estás ben? Cheira moi rico. Eu xa non lle dixen nada. Ela dixo, cheira moi rico. Cheira moi rico. Cheira ben. Queres ver o de Xulio, a ver como cheira, que te vi mirando para aí. O cal queres ver, Ana?
No, eu quero ver os dous. Para que arrimar a un ou outro. Este tírame. Pois veña, vámonos a arrimar ese. Bueno, Vámonos a arrimar, veña. hola, Ana, Vamos a benvida. contar a Ana. Benvida. Mira, eu teño un poquinho de allo porro, un poquinho de cebola, allo e o rabo que xa o dorei, e agora engadinlle outra vez para refogar un poquinho con esta verdura. Vouno flamexar cun poquinho de coñá e despois vouno facer con viño blanco, non Vai con prender tinto. lume, Para que quede un poquinho máis suave, porque senón con tinto resulta un pouco fuerte. E aquí teño un allo porro que xa dourei, e agora vou poñer aquí a cocer unha poquinha pataca. Vale? Entón vou facer unha crema de pataca e allo porro. Que che parece, Ana? Como Ben, ves? rico. Sí? Ben? Rico. Ti xa só co que estás escoitando xa podes intuir o sabor. Hombre, Sí. É bo de... Ela di que vai estar bo. É bo de intuir, verdad? Vamos ver o de Estefanía. A ver, vente, Ana. A ver, Estefanía, cóntelle. Hola, Ana. Preparando o rabo, paseino por fariña primeiro. Esta é unha diferencia respecto de Xulio. Unha diferencia que pode ser moi importante, Ana. sí. Sí. E estou facendo unha bresa de verduras para despois guisar aí O rabo. o rabo. Vale. A bresa leva cenoura, leva pemento, leva allo porro e cebola. Despois vamos a engadir o rabo e xa aí especiamos. Especiamos. Ti que dis? Será moita especia. Ui, vejo-te movendo moito a cara. Gustache menos. Gustache menos. Ui, Hai que probarlo. ui. Dame unha oportunidade. Hombre, hai que probarlo. Claro, Sin probar claro. non se pode. Non se pode falar. Eu xa sei que o de Xulio promete, pero o meu Xa. hai que darlle unha oportunidade tamén. Sí, hai que dar unha oportunidade e lle que dar a todo o mundo, incluso a Xulio, lle damos a oportunidade. O rabo hai moitas maneiras de prepararlo. Sí. Ti como faz? Solo como mandaste na receita ou de alguma maneira? Só así? Sí, solo. Triunfa así. Bueno, na miña casa sí, porque eu para fora non fago nada. Bueno, na túa casa sí. Ana, teño que pedir que me digas, ainda que xa máis ou menos en tú, que me digas cal dos dous crees que pode ser máis da túa idea? Cal crees que che pode a ti gustar un pouco máis? Solo vendo así a cociña. Miras moito pa Xulia. Sí, botelle unhas miradiñas que non sei Miras moito pa Xulia. Non sei eu. É o de Xulio, que máis te gusta. Pero dime algo, Ana, por favor. Por un momento está ainda non está ecuacionando, feito ese. É que me está... Si os ollos falaran. Sí. Está como... Eu creo que lle gusta máis o de Xulia, Eu creo que tamén, Vamos lle pedir a Ana que vai á zona de Pero bueno, sufridores. eu vou dar uns toques especiais. Sí. Tes un as na manga. A ver se a conquisto. Vale. Hai que probar Para ser despois. conquisto. Vale. Eso vai nos gustos Claro. despois de probar, ¿no? Efectivamente. Por lo menos vou a ser sincera. Di que tiro sí, Ana, máis tío, por- que Sí, te gusta. hai que ser sincero Eso neste sempre, programa, é verdade. eso sempre. É Tiro verdade. máis por este, pero este non, ainda non Claro, tampouco claro, non claro, está. claro. Hai que probar, a Igual o de mellor a Julio é salsa. máis de confianza. No, Exactamente. yo non lo conozco de nada, ¿eh? Non conoce de nada, Día, Xulio, non conoce nada. Mira, Ana, ven pa aquí comigo. Espera. Vouche dicir unha cousa. Hoxe preparamos unha zona de sufridores especiais para que te sentes ali. A cadeira aquela na que te vas sentar é un pouco especial porque vas estar ti soa. É para que sufras ti soa. Nada máis ti. Vamos mostrar a cadeira. Aí está. Mira, Ana, aí tes a cadeira. Sí. É a zona VIP dos sufridores. Vas estar aí sentada, cheirando todo e observando, vale? Sí, vale. Estás preparada? Sí. Pues dámoslle un aplauso maravilloso a Ana de Marín, que está connosco na Volta ao Coprato. Vai sufrir na súa zona VIP de sufridores hoxe, Ana de Marín. Creo que temos unha chamada telefónica, creo que imos ata Carballo. Ali está Víctor. Víctor, que tal? Boa tarde. Hola, Fran, como vades? Estamos de maravilla. Ti que tal estás? Eu, babeando. Como dixeches? Estou-me babando. Babándote. Vale. Entendín mareando, que tamén podería ser. Tamén. Tamén te podría estar mareando do justo, é verdad? Víctor, vamos a ver. Sabes que hai moita tensión aquí no ambiente, no plató. Xa vexo. Sí, a ti, cal dos dous che gusta máis? Porque Estefanía non sei que anda a facer aquí agora mesmo. Vamos lle botar un vistazo que acabas de facer, Estefanía. Eu mollei con moscatel, evaporou o que é o alcohol e xa engadín o que é o caldo de carne. Vale. Pintaza, non? Pintaza ten. É como ole isto. É a recende. Víctor, eu non sinto mucha recende a ti, pero a min aquí de maravilla. Eu xa vin un falliño aí para min, Ui, que pasou? De Estefanía, Para, que pasou?
Eu non entendo para que marca o rabo nunha pota e fai a bresa na outra, que hai que aproveitar os jugos todos que solta a carne. Espera, vaiche contestar. Atención. Atención, que che vai contestar, Víctor. Eso foi por enfariñalo. Ah. Claro, a diferencia do de Xulio usa a mesma pota porque el desgrasa. Vale. Pero eu usar a fariña no aceite, colle sabores, que non nos interesan aplicarlle no guiso despois. Pois a mí interesa, porque eu faço Vale. Estuvo ben. Vale, Víctor. Dijo que chupa los dedos, bueno, vamos. Vale, Víctor, entonces sin tú que che gusta un pouco máis o de Xulio, polo que dis. No, justo na moito os ingredientes que ten ela, o que pasa é que faría o na mesma pota. Bueno, sabes o que é o bo? Que para gustos colores, non, Estefanía? Sí, Sí, para gustos colores e, bueno, pois tomo nota para a próxima, acordareime. Sabes o que podes facer de todos os xeitos, Víctor? Ves un día ti aquí, traes a túa receita, así posas as túas regras. Mira, teño que ir, porque aparte, mira, eu levei unha vez o tiramisú, e despois a fixaste codornices, e eu babándome aquí. Fixaste almejas a marinar, eu babándome aquí. Pois xa... cando me toca algo con chicha. Xa está, vas por bandear. Ui, Víctor, espera. Teño que deixar, vémonos, vale? Veña, cuídate. Chao. Un bico, chao. Prende lume aí. Vamos. Aí está, luces abaixo. Que crack, É que non te pude esperar moito porque se me evaporaba o alcohol. Xa, ti querías... Hola, querías aparentar, non? Ti queres... Querías aparentar. Mira, este é un poquinho de brandy. Claro, eu son todo fachada. Todo fachada. Mira, ahora, tan pronto se me apague este lume, vamos a botar viño branco. Mira, xa casa está. Espera, ainda non apagou, Bueno, pois apagámoslo co viño, mira. Apagámoslo co viño. Un viño, en este caso en Ribeiro, un viño blanco que nos guste. Pode ser máis afrutado, máis seco. E agora simplemente deixar reducir un pouquiño, cubrir de auga e a ferver, chup, hasta aburrir. Vale, o problema do chup. Isto canto tempo ten que estar? En este caso, como é de tenreira, pois 3 horas e pico, 4. Vale, necesitamos máis a televisión. Sí, ben dela, ademais. Sí, ben dela. 3 horas e pico, 4. Se temos unha cociña de leña de ferro, tamén, non? Ideal. Ali no rincón, simplemente que se vexa que está en ebullición, era máis. Vale, o único que tens que facer é meterlle leña. Meterlle leña. Na máis, vale, pois deixamos aí. Por eso é unha cociña de leña. Deixamos aí que traballe Xulio Mato e preguntámoslle como vai a Estefanía. Veña, Estefanía. Vas ben? Vou ben. Sí, te lo que deixarte tamén aí. Sí, eu tamén preciso tempo. 3-4 horiñas. A ver, é que esta carne ten que se separar do oso. Cando se separe do oso... Deixámolo aí. Ten que chup. Máis televisiva. 1, 2, 3. Veña Galicia, porque o guiso de rabo de tenreira, touro ou vaca é moi valorado na cociña andaluza e xa era unha das elaboracións máis populares na Roma antiga. Aínda hoxe é a favorita de moitos larpeiros, xa que, se a cociñades como debe ser, teremos ante nós unha das máis deliciosas carnes, tenra e melosa como poucas, que ademais regala unha salsa digna dos mellores pans galegos. Por certo, que na zona de Ourense tamén gusta moito e sei que lle chaman a atención alcatra. E ollo que polo visto hai quen a fai cocida como se fose carne ao caldeiro. Sexa como sexa, para lle sacar partido, o truco é armarse de paciencia. Hai que cocer ou guisar o chup-chup unhas 3-4 horas e se podedes facelo o día anterior, aínda mellor, así asentarán os sabores, xa sabedes. Se tedes algunha dúbida, lembrade consultar as nosas redes sociais, @voltascoprato, está a resposta de todo o que queirá relacionado co cociño. Vamos con Estefanía. Estefanía, o teu chup-chup que? Vai ben? Aquí está. 3-4 horas, pam, efectivamente, suavemente. Vale. Que non lle falta leña e agora vou co meu humus. O acompañamento humus, Efectivamente, para prescindir un pouco da pataca, que sempre tendemos a abusar moito da pataca. Dilo por que le está facendo pataca. Eu non sei, por aí vexo pataca, entonces dixen, va. Xa, é que é curioso, pero onte Xulio fixo ñoquis con pataca. Hoxe o acompañamento é pataca. Podemos dicir que se lle empezan a secar as ideas a Xulio Mato? Podemos dicir que Galicia é a terra da pataca, cañota? Vale, tamén. América e Galicia, sí. Sí, pero hai que evolucionar, Xulio. Sabes que vas a estancar. Sabes que me pasa con Xulio? Ten resposta para todo. Efectivamente. Da igual o que lle digas, ten resposta para todo. Bueno, vouche explicar como se fai o humus. Xa que da pataca sabes moito. Pois mira, temos o garabanzo, zumo de limón, allo. Garabanzo en conserva. En este caso en conserva, pero podemos usar o garbanzo
seco, hidratamos e cocemos. Vale. Non habría ningún problema. Sabes con que fago eu? Eu fago hummus. Das poucas cousas que fago, unha das que fago é hummus. Que vas a facer hummus? De verdad. Bueno, non faz un huevo frito, vas a facer hummus. Sí. Bueno. O que fago é hummus con olivas, con aceitunas verdes. Pero eso chámase chamase tapenada. Que non, con isto, con garabanzo e botolle aceituna. E como se chama? Puré. A ver, é que... Vamos a ver. Eu teria que probalo. Buah, está espectacular. Pois mañán traes un tupper con un pouco de ese hummus con aceituna. Está feito. A ver se está aberto. Está feito. A ver se está aberto Mañán o supermercado. está feito. Mañán veño e probo. Vale, perfecto, xa está. Así que non me falles a palabra. No, xa É está. doucha chapa. Vale, Non dá, non. vale. Non dá, non. Ao final do programa, No, cando probes, se está bo, das machapa. Vale, si está bo. Vale, xa está. Perfecto. Acabouse a discusión. Vamos seguir co acompañamento de Estefanía. Bueno, para Sementes, este non? hummus, é sésamo. Sésamo, sí, vale. É Sí, unha é semente. Sí, de sésamo. Efectivamente. Podríamos usar o aceite tamén, pero bueno, neste caso vamos a usar a semente, que a vou tostar un pouquiño e trituramos. Poderías usar outra cousa, dicías. O aceite do sésamo. Ah, vale. O sea, comercialízase así, como aceite de sésamo. Vale, o tajín. Non sei se che sona. Non coñecía, ves? No. Non coñezo todo. No, pero fai hummus. Tampouco, vale. Entón como fas ti hummus? Explícame. Xa o probarás mañá. Entón ti fas un puré de garabanzos con aceitunas. Ai, de verdad, Sí, no, hummus. De verdad. Hummus. Dalle o teu. Explícalle á xente da casa como é o teu hummus. Vamos a ver, vamos a empezar dende o principio. Garabanzo cocido, Sí. allo, zumo de limón, sal e o sésamo. Perfecto. E xa trituramos, E vale? xa trituramos, E xa vale. trituramos. O que non lle podes chamar hummus. É que se non levas sésamo, non se lle pode chamar hummus. Bueno, pasamos algo comigo hoxe. No, que ves con moitos hummus. Efectivamente. Mira, voute deixar só. Vale, Vale. marcho con Xuli, porque vai triturar, ainda por riba vai facer ruido e metes comigo. Efectivamente. Ala, chao. Vamos con Xuli, Mira. con Xuli. Eu que son boa persoa, que non son como a ti, son unha boa persoa, vou facer a pregunta de 50 euros. Pensei que ibas a facer hummus. Tamén, mañá vou facer hummus. Vale. Veña, quen fai cremoso de pataca para acompañar a súa receita? Eu, Xulio Mato. Ale, quen fai cremoso de pataca para acompañar a súa receita? Xulio Mato. 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato. Chamade 50 euros en xogo. Agora... Mira, ahora teño isto preparado para enseñarche como sale do hueso o último trociño. Este xa o guiso xa despois do Este xa é o chup-chup. guiso, eso é, despois do chup-chup, mira como Vale. dá, 4 horiñas e mira como dá o hueso. Vale. Isto é o que dicías, que o ideal é que se vaya despegando xa do oso, Claro, non? mira, Cando que sacas. quede o oso limpo, ves? Sí. Isto, o ideal tamén é chupalo, pero por non poñer en un compromiso a invitada, Vale. vamos a dar desmigadiño xa. Valo retirar, moi Eso ben. é. Mira, e agora teño por ali a salsa, que a salsa vou na coar, porque como ves, ten aquí todas as verduras. Ahora teño Está fervendo moitísimo, teño a tope para Fixadevos como... que reduza un pouquiño. Buah. Arrecende moi ben, Ves, pero ten un color máis claro porque fixen con viño branco, pero non me preocupa, porque o que quero é o viño tinto comelle moito sabor da peza. Entonces, ti crees que che vai dar tempo a facer os dous acompañamentos? no, vou Tes facer un, minuto e medio. xa o decidín. Minuto Vou e facer medio. un. Sí. Vale, eso conta, Sí, porque eso conta a hora de... Mar vale uno conocido. Que dous sen coñecer. Mira, ahora necesito que me teñas un poquinho de conta, se podes, se non estar moi liado. Sí. Mira, De que, me do teñas coador? conta do chino, sí. Sabes por que se chama chino, non? Veña. Sabes por que se chama chino? Non. Pero sí. Sí, xusto. Que bo. Vos a contra a pota. Aí, contra a pota. Non me queimes, meu Isto, a home. maneira de agarrar é agarrar así e cu para atrás, Así. para non salpicar. Veña, boca chamada, Xulio, que teño que responder ya a xente. Veña, vamos alá. Hola, Manuela de Cesures, que tal? Boa tarde. Moi boa tarde. Como estás? Pois estou mirando para vos. No, xa, mira o que me fan traballar, o que se meten conmigo, Manuela. Uf, Pobre viño, é unha verdad. cousa, unha cousa pobre loca, Manuela. Isto non ten traza ningún, Manuel. Moita non. Va, eu non sei o momento no que decidí meterme aquí, Pero tervo sitio, Bueno, sí, Tens razón, non me podo queixar. No. Manuela, que che parecen as receitas que estamos facendo hoxe? Pois moi bonitas, Gústanche? Deben ser de un gusto estupendo. Sí, no, cheira moi ben, eu ainda non os provei, pero Ainda me cheiran a min. Cheiranche a ti. Casi. Bueno, Manuela de Oza Cesures, que está pretiño da miña terra, de Arzó. Vamos coa pregunta. Pois sí. Por 50 euriños, quen fai crema de pataca para acompañar a súa receita? Xulio Mato. 50 euros, que marcha para Manuela de Oza Cesures.
Vale, gracias. de Que vos aproveite. De nada, que che aproveita a ti os 50 euros, Manuela. Espero que sí. Un bico grande, vente un día, vale? Gracias. Veña. Chao, chao. Chao, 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 chao. Bicos, bicos. Que maravilla, Manuela. Mira, Ten que vir un día. ahora aquí disolvín unha pouquiña maicena. Isto non che vou dar gramaxes porque depende da cantidad que teñamos aí, da cantidad que teñamos de caldo, pero bueno, a cantidad suficiente para ter unha cremiña non demasiado espesa tampouco. Isto que vai conseguir é que sexa crema, non? Eso, isto que vai ser, o que vamos facer con isto é que ligue esta salsa, Que quede máis espesiña, que quede espesiña. Vale, eso é. vale, vale. E agora aquí é onde imos botar o noso rabo desmigao para que se impregne desa salsa. Amigo. Ves? E xa temos Ves? un guisiño terminado. E agora o único que me queda a mí xa é triturar. Non tes nada máis que facer? Bueno, nada máis e nada Entón, menos. Non che chegaba o tempo para facer un segundo acompañamento? Non. Vale, por veña. Espectacular, cheira moi ben o que está facendo Xulio, pero parece que me cheira tamén o que está facendo por aquí Estefanía. Así un pouquiño, a ver. Estefanía, que me cheira moi ben o teu. Non ves un pouco floxo a Xulio hoxe? Sí, veixo un pouco apagado, Digo, porque aí a última hora un acompañamento... Sí, veuse un pouco Sí, abaixo, non, verdad? non? Sí, a mí tamén me parecía. Mira que ben quedou este guisiño, Mira, que ben como se se separa Ala. do oso, podelo percibir, non? Sí, sí. E agora, pois, eso, tamén o vou a meter na salsa para que se impregne dese sabor. Sabes que me dá a sensación? Que Dime. o teu vai ter como máis matices que o de Xulio. Dame esa sensación así. Seguramente, porque eu xa lle vou a engadir tamén esta cacao, Hola. que, bueno, Un esto toque de cacao. Un toque de cacao, Vouche comentar, o toque de Cuidado. A cacao... ese vai ter moitos matices. O toque Un de toque de cacao. Non, a ver, pode parecer novedoso, pero tampouco é. Non é tanto. Non é tanto. Úsase moito neste tipo de guisos. Vale, vale, vale. Tamén é un toque. Sí, sí. Pero Cañota, sácalo do humus. Deixamos aquí a Estefanía co seu toque de cacao e marchamos co público. Vamos ver a Ana. Veña, vamos correndo. Vamos correndo. Voume sentar porque ademais está aquí só. Voume sentar con ela, Mira. Ai, que ben se está aquí, Como estás, Ana? Ben. Ben? Sí. Como ves as receitas que están facendo? Que? Dime algo, muller. Que pasou? Hai algunha que non che guste? Bueno, hai que probar. Hai que probarla para ver. Pero Ana, algunha, cheirarache ben, polo menos. A primeira, sí. Ai, a de Xulio, sí. Sí, a outra non sei. Ah, a outra non lle cheira. No, a outra non sei, a ver, o mellor igual cambio de opinión a probarla. Vale, hai que dar unha oportunidade tamén. Hombre, claro. Sí. Vamos a dar unha oportunidade, vamos a dar un aplauso a Ana que está connosco na Voltas co Prato, que merece. Vémonos agora, Ana. Vamos alá. Xulio Mato vai empratar. Ahora mismo. Vamos ver o que pasa aquí, porque ademais Ana está dura, Está dura. Que vai estar dura, Estás ben? Sí, estou. Pois mira, vouche meter un pouco de presión. A mí? Ana, por favor, levántate e ven comigo. Vamos alá. Ana, de Marín, que está connosco na Voltas co Prato. Ven por aquí, Ana, ven por aquí. Estás ben? Sí. Pois mira, só che vou deixar mirar ese pouquinho, porque ves comigo que tens que vir probar. Vente por aquí. Vente por aquí. Vamos a colocar na súa posición. Ponte aquí, Ana. Aquí. Okay. Vamos a soltar a pregunta de concurso, 50 euros en xogo. A segunda, quen acompaña o seu guiso con humus de garabanzo? Estefanía. Quen? Estefanía Colmeiro. 664-4834-19, o teléfono do Voltas co Prato, 50 euros. Chamate xa, porque os repartimos en nada, en 30 segundillos. Estefanía, como vas? Estupenda. Ben? Ui, que rápido ides, Podes ir probando os dous, e vai probando, que vai acabar o programa, así que tens que comer dos dous, Sí, hai que probar de unha e de outra. Pois vaille dando, muller. Ai, que por nervios, que Dios. tensión. Xulio, ponte aquí, por Sí, favor. sí, perdón. Aí estamos. Como estás? Estaba felicitando. Estabas felicitando porque che gustou, non? Sí, Que ten moi fixo, boa non? pinta, sí. Xa ten outra cara, Xulia. Ese é o de Estefanía, o que estades vendo. Aí na casa, 50 euros en xogo. Vamos alá. Loli de Ourense, que tal? Boa tarde. Hola, moi boas tardes. Como estás? Eu ben, vendo vos aquí todos os días. Así me gusta, moi ben, moi ben. Pois por 50 euros, Loli, quen acompaña o seu guiso con humus de garabanzo? Estefanía. 50 euros que marchan para Ourense, para Loli, moi ben. Gracias. Nada, gracias a ti, un bico grande. Igualmente. Veña, chao, chao. Gracias chao. por ese programa tan estupendo. Moitísimas gracias a ti por vernos sempre, gracias. Un bico grande. Vamos alá. Ai, espera. Espera, estás ben? Sí?
Vamos alá. Ana de Marín, despois de probar as dúas con esa cara seria, quen gañou a voltas co prato do día de hoxe? Estefanía Colmeiro! Contra todo pronóstico, cando pensaba que non, Ana decidiu que fose ela. Moi ben, Moitas gracias, máis o sabor. Moi ben, gustouche? Sí, máis que... Pois nós encantadísimos, Das mellores victorias que non se esperan, señoras e señores, nós marchamos, quenen coa actualidade, coa Hora Galega, vémonos mañá, con máis receitas no 180 do Voltas co Prato. Chao, ata mañá.